Bos días. Bueno, como cada ano a Asociación de Comerciantes ten programada unha serie de actividades para a campaña de Nadal que, bueno, empezará o día 7. Empezaremos inmediatamente despois desta roda de prensa a repartir o que é a cartelería, os rascas, os programas de man, e a partir do día 7 pois empezará o que é a campaña de Nadal propiamente dita, non? Parece ser que o Concello, pois, bueno, tamén ten previsto poñer o alumbrado, creo que hoxe, creo que a partir deste fin de semana, entón, bueno, dará un ambiente, pois, eso, navideño, que é o que un pouco pretendemos. A campaña esta de Nadal, bueno, como podedes ver con esta cartelería, con todo o material que fixemos para esta ocasión, é unha campaña non excesivamente restrictiva en canto aos cartos que a Asociación de Comerciantes pon en premios. Li outra vez que, bueno, hai unha asociación de comerciantes, non é unha asociación de comerciantes, nunha vila próxima aquí que parece que teñen en premios 3.000 euros, no, 2.000 euros, perdón. No caso noso, pois imos repartir un total de 3.000 euros en metálico e despois entre tarxeta regalo e outro tipo de premios en torno a 1.000 máis, co cal, pois, os premios ascenderían a 4.000 euros. É unha campaña, bueno, como podedes ver, gráfica, deseñada por Rosa Herraiz, que, bueno, como sabedes, é a nosa diseñadora habitual. E, bueno, despois explicará Raquel como é máis especificamente o contido do programa de man, cales son as actividades que vai facer a Asociación de Comerciantes nesta campaña de Nadal. As campañas de Nadal sabedes que son, pois, é a principal baza que ten o pequeno comercio o pequeno comercio máis o comercio en xeral, pero, bueno, o que nos compete a nós, que é o comercio de proximidade asociado da estrada, pois é unha das campañas que suele ser máis ambiciosa, porque tamén é cando máis, pois, consumo hai e máis compras se realizan. Nós creo que temos un deber aínda engadido en facer unha campaña, pois, o máis ambiciosa posible, ou cando menos o máis dinámica posible, debido, pois, sabedes ben que a situación económica é adversa. Eu, ademais, teño a impresión, teño a certeza, e non porque o diga eu, senón porque sempre ocorreu o mesmo, que aquí en Galicia, pola nosa configuración, pola nosa estrutura económica, sempre recibimos os impactos das crisis ou dos crecementos económicos un pouco máis tarde, non? Eu estou vendo no meu negocio, incluso en xente, en comerciantes, de que a situación cada vez é peor. Eu chégame, ademais, non reflexionara sobre eso, non? Pero estáme chegando noticias de, sobre todo, xente do moble, de carpintería, pero, bueno, de comercios, xente que botou toda a vida traballando, e que, o sea, a cousa está pero fatal, non? Se soñadimos, pois, algún tipo de medida que se tomou por parte do goberno, que xa nos afectou o ano pasado, como é a supresión de pagas extraordinarias aos funcionarios, e que, bueno, que as tasas de paro tan grandes que hai, eso, o sea, é un indicador exacto dos cartos que ten a xente no bolsillo, o sea, é un indicador exacto da posibilidade que ten a xente de comprar, non? Entonces, con este panorama, con este diagnóstico mal descrito, como é habitual en min, pero, bueno, a situación, pois, é terrible, non? Hai outra cousa que non quero tampouco que tape ou que pise o que é a presentación desta campaña, pero é unha cousa que botamos de menos na asociación, polo menos dentro da directiva, é a pouca coordinación que temos con actividades que está facendo, neste caso, o Concello. Non están convocada a mesa de comercio cando debería estar o feito. O outro día aquí adiantouse que hai unhas actividades por parte do Concello programadas a espaldas completamente. A espaldas, esta parece ser que con alevosía, porque non filtran, non nos comunican ningún tipo de actividade para podernos coordenarnos, para poder facer actividades coordenadas, o cal cabe a posibilidade de que esteámonos pisando uns aos outros. Bueno, cando hai marcos legais para facer este tipo de coordinacións,
non se fan, pero bueno, en fin, sin se nos adiantou que... Pero bueno, tampouco quero adiantar noticias que son do goberno municipal, eles pois terán as súas novas que darnos e xa vos las darán. En todo caso, o que nos convoca aquí pois é iso, a presentación dunha campaña que, como vos decía, empeza hoxe a funcionar. É unha campaña, como vos decía, modesta, pero, bueno, con moita ilusión, e que, pois, que trataremos con ela que os comerciantes, pois, teñen unhas ventas que poidan manter, polo menos, os seus comercios abertos, e nada, poder encarar a xaneiro e febreiro, que van ser uns meses terribles, con un pouco máis de optimismo. Entón, Raquel contestará vos as preguntas, ou se ela vos quere xa adiantar un pouco o que é o programa de man, pois pode facelo. Nada máis. Muchas gracias. Nada, un placer. Bueno, el programa va a empezar el día 21 de diciembre, que va a estar Papá Noel por las calles 21, 22, 23 y 24. Va a regalar globos y caramelos para los niños. El 23 de diciembre, bueno, a lo largo del mes, se va a ir valorando los escaparates para el concurso de escaparates. Y el 23 de diciembre se le dará el regalo al escaparate ganador. El 27 de diciembre va a haber un desfile por las calles del pueblo, terminará delante del concello y aquí siempre, bueno, como los 2 años anteriores, colabora el Gimnasio Absolute. El 26, el 30, el 31 de diciembre y el 2 de enero, a partir de las 6, cine en los minicines Central. El 3 de enero, de 12 a 2 y de 5 a 8, en las oficinas de ACOE, va a estar los Reyes Magos para que los niños puedan venir a hacer las fotos e incluso entregar su carta que después hacemos un sorteo con ellas. Y bueno, ese ACOE se hace cargo de un regalo de los que pida el niño ganador, que eso será el 4 de enero. Empezaremos hoy con el reparto de los rascas que darán en cada comercio una vez efectuadas las compras. Y recordar también desde la asociación a todos los comerciantes que soliciten la tarjeta de puntos de fidelización a Estrada Plus, sobre todo en estas fechas, que esperemos que se muevan más las compras y que tengan el detalle de pedir y solicitar la tarjeta a sus clientes. Y hasta aquí. No sé si me queda algo en Sí, o da lámpara. Es que todavía no lo tenemos. Estamos en ello. Bueno, estamos trabajando. Estamos trabajando, que a través de Facebook lo presentaremos más adelante. No, sobre todo una campaña de ayuda a Cáritas. Pero bueno, sobre todo no sé si querías, por lo que nos lo donaron, efectivamente, explicar, porque, esa era la idea. Claro, xa o ano pasado hubo unha persona anónima que, bueno, que o ano pasado realizara un joyero, un xoival para sortear a través de Cáritas, bueno, os cartos que se recaudaron, a través da COE máis de Cáritas, os cartos que se recaudaron, que creo que foron 300 ou 400 euros, donouse a Cáritas. Este ano, esa mesmo doante, pois fixo unha lámpara que está aí, bueno, que é un traballo de moitísimo mérito, e bueno, que nos agradecemos porque é pois un acto voluntario e completamente altruista por parte desta persoa, e que tamén en colaboración con Cáritas pois intentaremos difundilo, facer, como dicía Raquel, unha actividade ou bueno, algún tipo de, a través de Facebook ou da internet, facer algún tipo de campaña para recaudar tamén fondos para Cáritas, que este ano, a diferencia do ano pasado, que imos facer vai ser comprar alimentos en tendas asociadas, en supermercados asociados, en pequenos supermercados asociados, compraremos comida e entregaremos ya a Cáritas por voluntad a esta persoa. É importante porque estes actos pois sempre son de todas maneras lo presentaremos en su momento. Canto rascastemos? 60.000. Tienen premios económicos, tienen regalos y tienen tarjeta regalo al tiempo de 5 y de 10. En total 3.000 euros, 3.000 euros. Y luego hay comercios que también ellos quisieron poner regalos
E hai regalos, hai descuentos, hai bicicletas, hai relojes, hai un montón de... Textil, calzado, non hai? Hai descuentos, Hai de sobre todo, todo. sí. Hay descuentos importantes también en las compras de los comercios que quisieron a mayores aportar ellos también por su parte algún regalo. Sí, eu tamén, agora que me acorda, suliñaría, facía un chamamento como fixo ante Raquel os asociados coa tarxeta, que a xente pois, que enseñe a cartelería, a imaxen da campaña, que reparta os rascas, faianos que repartiramos estes adornos navideños, non? Entón, que a xente contribuya a crear ese ambiente, porque sí que funciona e sí que fai efecto, senón non temos máis que mirar os grandes especialistas da venta do comercio, como pode ser as grandes superficies comerciais que teñen os mellores comerciais que poda haber, e eles si o fan é porque vender esta imaxe e homoxeneizar un produto en determinada época é moi importante que visibilicen a xente, que se empape do ambiente navideño e que sexa pois un revulsivo, polo menos impedir, no bo sentido da palabra, de que a xente se marche da estrada a mercar, non? Entón, eu creo que eso, facer un chamamento que a xente pois disfrute, faga disfrutar ao consumidor da campaña, non? Que é moi importante. E unha cosita máis tamén, que Candela, o sea, siguiendo un año más con la colaboración que tenemos con Abraña, de los chicos autistas, a partir del día 10, que se os convocará para la presentación, la firma del contrato, como hacemos todos los años, va a un año más venir Candela a pasar estas fechas de Navidad, dentro de sus posibilidades, a participar con nosotros y trabajar aquí con nosotros en la asociación. E o tema da pedalización? O tema da pedalización, todos o outro día unha reunión, como sabes. Nada, imos ter, despois desta roda de prensa, desta presentación da campaña, unha reunión tamén co concelleiro, que nos solicitou por tema da mesa de comercio. Claro, ocorreuse ben ao final, pero, bueno, preferín non comentar porque nós o que pretendíamos era, con esta campaña, pois preguntar aos asociados un por un para ter quórum, para ter unha cantidad importante de respostas dos asociados que opinan ao respecto. Non o imos facer inmediatamente, pa semana, porque temos aí outro tipo de iniciativa tamén que imos difundir pa semana que ven. Pa semana iremos polos comercios exixindo unha resposta para ter pois un sí, un non, ou non sabe, ou non quere contestar, ou que sexa, posicionándose ao respecto. O Concello vai facer vai pechar o tráfico eses días, como xa anunciaron, pase o que pase. Eu creo que, bueno, que eles son goberno, teñen que gobernar, obviamente, van ter en conta a nosa opinión, pero nada máis. A todo momento, nosas consultas que temos son consultas a través dos correos electrónicos dos asociados. Podemos ter en torno a 40 telefónicas, podemos ter en torno a 40 contestacións. Como era de esperar, pois hai respostas para todos. Non hai unha maioría aplastante nun sentido nin no outro, non? O sea, vai haber factores positivos, vai haber factores negativos. Hai quen opina de que, claro, facelo no Nadal, que é a peor época. O outro día decía o concelleiro, efectivamente, que como chova, que isto vai ser un desastre. Está os consumidores do rural, que son moitos, que veñen con coche, non hai aparcadeiros en superficie abondo, non os vai haber nun prazo de 2 anos, así o dicía o concelleiro, hasta que o plan xeral posibilite abrir novas rúas e, polo tanto, novos aparcamentos de superficie. Vai ter aspectos positivos, como vai ser que vai haber unha nova circulación de tráfico, o sea, os coches van ir por sitios que agora non van, no cal esas zonas van ter máis movimento. Que un factor negativo, que tamén a xente non vai poder aparcar no centro, non vai poder circular no centro, vai colapsar os aparcamentos que hai na Gran Vía e tal, co cal nós xa estamos esperando as queixas. Claro, agora non temos aquí tampouco onde aparcar, pero esa mesma xente vai che decir, peatonizan no centro e aquí non. O sea, xa sabedes que isto é unha cousa ardua, pero eu, personalmente, cada vez teño máis a opinión de que personalmente debo decir que non dixo nada, o sea, calar, porque dis unha cousa, ai, que ben o presidente, dis a outra, ai, que malo o presidente, dis,
xa sabes, eu non é, o sea, vos ides a calquer zona, a calquer vila, incluso a calquer país que teña a zona comercial peatonalizada, e iso funciona ben, é un paso adiante, pero hai que ter solucionados os temas do aparcamento, circulación de tráfico, etcétera, etcétera, senón pois temos un problema grave, ou van ter un problema grave.